que maiores dilemas cos que se nos presentan con respecto á protección de datos tan sensibles como os que nos traballamos. Entonces vamos a ter ahora o luxo de poder contar con María Elena Puñal, da Escola de Traballo Social de Santiago de Compostela, que nos vai a presentar a súa ponencia Actualidade en torno á protección de datos e repercusión no traballo social e servicios sociais. María Elena Puñal Romarís é diplomada en Traballo Social e licenciada en Filosofía e Ciencias da Educación. Iniciou a súa actividade profesional como traballadora social nos servicios sociais comunitarios, etapa que comeza tamén a súa actividade académica, na que comeza a súa actividade académica como docente na Escola Universitaria de Traballo Social de Santiago. Ligada a esta docencia, durante os últimos anos, na actualidade é supervisora de prácticas, titora de traballos de fin de grado e profesora das seguintes materias: investigación e diagnóstico, soporte documentais e xestión da información, traballo social con menores, medidas de protección social e deseño da avaliación de proxectos. A súa liña investigadora principal é a aplicación da normativa de protección de datos persoais no ámbito dos servicios sociais e do traballo social. Sobre este tema ten publicados artigos como transmisión de información en contextos de coordinación sociosanitaria a partir da normativa de protección de datos, a coordinación en servicios sociais e a protección de datos, o consentimento informado nos servicios sociais desde a perspectiva do traballo social, entre outros. Nestes últimos anos ven impartindo cursos e seminarios e participando con ponencias sobre este tema no ámbito profesional do traballo social. A súa vinculación co colexio ven de anos atrás como membro permanente da mesa de redacción da Revista Galega de Traballo Social Fervenzas. Paso vos para que disfrutemos con... Gracias, Carmen. Boas tardes a todas e a todos, e en primeiro lugar quero agradecer ao Colexio Profesional que me convidase a compartir este día tan especial con todas vos e con un tema que non é tanto que me apasione, sino que me preocupa constantemente. Entonces, con permiso de Saleta, vou a cambiar de sintonía e veredes que non estamos bailando o mismo rock. Vale. A ver, falar en media hora de protección de datos é moi complexo e elegir que vos podo transmitir ainda máis. Algúns das persoas que estades aquí escoitaquesme algunha vez falar de protección de datos, entonces algunhas cousas van vos sonar, pero nestes momentos hai unha serie de cuestións que son moi relevantes e moi actuales. Entonces, elexín 4 pinceladas e despois, se queredes, afondamos en algunha delas, vale? A miña ponencia, na miña... No, este era un pen por si tiña que recurrir a él, pero penso que está aquí e vamos a ir pasando a esa... Bueno, Saleta nos situaba no ámbito do deber. Eu vou vos levar o ámbito de puedo ou non puedo, pero puedo ou non puedo lícitamente hablando, é dicir, legalmente hablando. Mentras me buscan isto, lembro, Saleta, que nunha oportunidade que tuvemos unha compañeira e eu de compartir unha mesa, estaban, creo que eran algún catedrático de civil, e este tema, vamos, non teñen ninguna duda, é dicir, nós aquí podemos reflexionar, pero no mundo xurídico non hai ninguna duda. E entonces, bueno, é difícil, e ti moi ben nos levaches a ese punto onde temos que compaxinar o ético e o legal, pero dentro dunhas condicións. Vamos pasando. Vale. Eu parto esta tarde dunha idea para enlazar ca compañeira que sabía que viña antes. A protección de datos é un dereito fundamental, un dereito dos que se coñecen agora como dereitos de terceira xeración, vale? E así
o ratificou o Tribunal Constitucional con unha sentenza do ano 2000. E que se entende por isto de ser un dereito fundamental? Pois se entende que ese poder que temos todos nós, que ten a cidadanía, de decidir sobre os seus datos, o seu uso e destino, vale? E isto se lo tomaron moi en serio en Europa, vale? E veredes agora, en uns instantes, si se lo toman en serio ou non. Fai anos, este experto en protección de datos, Ricard Martín, nunhas ponencias transmitía esta idea, é dicir, calquer persoa que se poña co tema de protección de datos e se enfrenta a este tema, chega sempre ao pensamento, isto é imposible, o trabajo o atiendo la lei, isto é imposible. E se ata agora nos parecía imposible, co novo regulamento europeo, aínda isto é máis imposible todavía, vale? E por que no noso campo é tan complexo? Pois algunha das persoas que están aquí xa compartiron comigo esta reflexión, pero se non, convídovos a pensar en que coñecedes algún profesional que manexe, que trate, que sepa máis da vida das persoas que os traballadores sociais? Non o hai. E que incluso membros da familia non saben incluso que nós chegamos a saber en conxunto da vida das persoas, vale? É dicir, esta é unha idea que non podemos perder de vista. E esta idea, cando os expertos en protección de datos empezan a abordar como é o noso traballo, de verdad que piden paso palabra. É dicir, é moi complexa a aplicación da normativa de protección de datos no noso campo, vale? Se neste momento me din, elixe 5 cuestións que penses que poden ser de especial complexidade aplicadas a noso exercicio profesional. Eu, por orden, elixiría neste momento estas. A veces cambio algunhas, pero neste momento elixiría, en primeiro lugar, a cantidade de datos de terceiras persoas que tratamos, familiares e persoas do entorno. Mirade, a veces se nos quere facer un paralelismo exacto con saúde. A historia social non se parece á historia clínica, non é verdad. A historia clínica é fundamentalmente singular e, anedóticamente, pode ter un dato dun pariente, dun padre ou dunha madre. A historia social é fundamentalmente plural e solo, en algún caso, non sei se vos tuvetedes a ocasión, eu nunca na miña vida, de encontrarme con unha historia social que fale solo dunha persona. E isto é fundamental. Por qué? Porque estas persoas familiares e persoas dun entorno non temos a garantía, moitas veces, de que teñen o coñecemento e o consentimento para o tratamento dos datos, vale? E isto é unha das cousas que máis ven reforzar agora o regulamento europeo. A seguinte cuestión que me preocupa bastante é como aplicar o principio de calidade ao noso campo. O principio de calidade ten varios aspectos. Ten o aspecto de exactitude dos datos, pero ten un que é moi complicado para nós, que é a proporcionalidade da información que registramos para o fin previsto, vale? Por outra parte, tamén é moi delicado no noso campo a frecuencia das expresións de datos. Por qué? Porque é moi raro que a información que manexemos non accedamos de alguna forma informes sociales, folla de derivación, compartimos cando nos estamos coordinando por teléfono, etc. Por outro lado, o exercicio de dereito de acceso, o dereito de acceso que toda persona ten a coñecer que datos están tratando de min e en algúns campos, especialmente violencia de xénero e menores, aínda é máis complicado todavía. E por último tamén, non é novedad, nos tratamos datos de especial protección. Pero para a protección de datos a día de hoxe son ideoloxía, afiliación sindical, religión, creencias, origen racial, vida sexual e saúde. Vale. Eu lembro nunha vez na clase que acabábamos de ler o decreto da Historia Social Única Electrónica, donde se falaba que os datos iban a estar en rede. E o día seguinte hubo unha conferencia dunha traballadora social que expón un caso dunha chica e un caso normal e na historia social, no epígrafe de situación laboral, indicaba algo así, que tivera varios traballos nos que presentou dificultades de adaptación.
mirade, pois o alumnado que está máis cerca de ver isto como cidadán que como profesional, parecíalle máis sensible esa información que datos de saúde. É dicir, aínda que non sea un dato sensible a nivel normativo, non é esta situación de desemprego, sino que a información que nos manexamos é moi especial para as persoas, vale? E ten moita trascendencia. No contexto actual, eu creo que a día de hoxe falar de protección de datos é ter na cabeza estas 4 cousas. Primeiro, o novo Regulamento Europeo de Protección de Datos. Segundo, o anteproxecto da nova LOPD que se pode consultar na página web e que me dixeron outro día que está agora na última fase xa de aprobación. O decreto que xa está aquí, xa se está implantando, da Historia Social Única Electrónica, e algo moi novedoso que as compañeiras de saúde saben, que é o protocolo de regulación de dereito á intimidade dos pacientes. Vale. Vamos con o regulamento. Mirad, o regulamento deroga a directiva do 96, a directiva que hasta ahora era a directiva marco, e é un reglamento de aplicación directa. Os Estados miembros sí o teñen que acatar. En España optouse por reformar a actual LOPD, non? A Lei 15/99 de protección de datos. E se leedes o anteproxecto, veredes que especifica algunhas cuestións, pero o resto remite sempre ao regulamento. Bueno, neste momento quedan 2 meses e 2 días para ter os deberes feitos, porque nos deixaron 2 anos, porque o regulamento aprobouse no 16, deixaron 2 anos para que asentaran o seu sistema de protección, vale? Entonces, estamos na conta atrás. Respecto ás cuestións complicadas que eu entendo que son difícil resolver, a mí pareceme que unha das máis significativas é o que se vai coñecer ahora como principio de minimización de datos, que non é máis que o principio de calidade na súa vertiente de que temos que recoller solo os datos que son pertinentes, adecuados e limitados para a finalidade que foron recollidos, vale? Non podemos recoller eso de datos por si nos hacen falta. Eso non está permitido legalmente. Falo legalmente, vale? E de feito, a Asencia día sí día non está diciendo esta información excesiva, non? A través das súas sentencias, vale? Isto vou explicar con un exemplo. Cada un de vos seguro que me escoitáchedes e que eu a veces así digo que é o exemplo da cuñada. Mirade, nunha ocasión unha alumna presenta o seguinte caso, non? Nunha historia social, a alumna presenta un xenograma donde unha muller que acude a servicios sociais co objetivo de solicitar unha prestación por discapacidade para o seu fillo, na historia social aparece un xenograma donde esta muller aparece unida con unha relación de parella co seu cuñado. A miña primeira impresión é un erro da alumna. A mí esos prejuicios que levamos, bastar ahora por la cuñada. Pois era cierto, é dicir, esta señora, esta chica, deixou a súa parella e agora era parella da cuñada. Vale, entonces, a mí neste caso, collemos nunha época en donde eu me resistía a veces a decir é que isto non pode ir con nós, é dicir, é que a nosa forma de traballar é moi difícil encaixala na normativa de protección de datos, non? E collerme nesa época, entonces fixe un esforzo de poñerme no lugar da cuñada e digo, pero vamos a ver, si la chica con la que estoy ahora va a pedir nada más que una prestación por discapacidad para su hijo, porque tienen que tener esos datos míos en una historia social sin decírmelo e sin informarme, isto fixe un clic na cabeza, non? E entonces os alumnos tamén che enseñan moito e a mí os alumnos de vez en cando me poñen no meu sitio, non? Como o caso que vos dixen antes. Para mí é máis sensible que digas que non me adapté en algunos puestos de trabajo a que digas que estou en desemprego, vale? Por lo tanto, podía ser considerada non proporcional. Ahora ben, cal é a nosa forma de traballar que lles costa entender aos que non son traballadores sociais? A nosa forma de traballar está en que nos indagamos máis alá da demanda e
e que nos descubrimos nesa situación outros aspectos nos que tamén incidimos. E, por exemplo, se neste caso, máis ou menos era así, que ademais acontecía, se descubre que hai unha serie de conflitos familiares que están afectando aos membros da familia e que veñen agravados por esta nova relación de parella que se formou agora, e nos planteamos como objetivo, como finalidade, intervir na dinámica das relacións familiares, entonces é cando a facemos pertinente. Pero facede unha reflexión. Que nos pasa moitas veces? Que esta segunda parte non a registramos a veces. Cóstanos a veces ir outra vez ás historias e decir, engadimos estos objetivos máis porque vamos a intentar tamén mellorar a dinámica das relacións familiares ou vamos a tamén tratar de reducir os conflitos que hai entre os membros da familia. Por lo tanto, encontrámonos ao mellor con expedientes con moita información. Falo explícitamente, non que me lo cuentes tú, porque ao final estamos falando de documentación onde están registrados os datos das persoas, non o que me pueda contar. E ao final, cantas veces eu oigo a compañeras decir, é que non me dá tempo a registrar todo o que estou traballando con esta familia. Pois precisamente todo eso é o que fai esa información pertinente, vale? Oi, esta me quedou aquí, non tiña pensado, pero bueno, a ver, esta é que outro día comentaron e entonces xa que está vou a comentar. Mirade, a veces hai cuestións que parecen de protección de datos e inicialmente non son. Isto púsena porque outro día fora de Galicia tamén me comentaron e digo, isto debe de ser, isto debe afectar, é dicir, é moi común. E é o seguinte, que o tema que no que vos encontrades día sí e día tamén, cando unimos a que un menor ten que ir a tratamento terapéutico psicolóxico e necesitamos a autorización dos proxenitores titulares da patria potestad. Falamos de titulares da patria potestad. Se a isto lle engadimos situación de violencia de xénero, xa temos todos os ingredientes para ter estas situaciones que vía sí, vía no, temos que abordar. Vale. Cando me estaban planteando isto, eu acababa de explicar un caso, un dilema, un caso de VIH, e cando me estaban explicando isto, tratando de darle razóns de como poder plantealo, ya unha del público me dijo, olvídate, nosotros día sí, día no, nos encontramos con esto y nos vamos a autorización judicial. É dicir, chega un momento en que tampouco vamos a inventar a pólvora cando temos máis a man recurrir a unha autorización judicial e dicir, violencia de género, non le vou ir a pedir al maltratador que me firme un papel que sepa onde está la madre e onde está el menor. De que vamos? Vamos a poñer a persona, a muller, en unha situación de máis desprotección? Non. Autorización judicial. E é a miña recomendación. Cada vez que alguna persona me pregunta, e eu chego un momento que non lle sei decir que Ana pode axudar, digo, mira, isto é a maior garantía legal de como podedes actuar. Vale? Bueno, os dous pilares dun tratamento lícito de información son o consentimento máis a información. Vale? E así se irá ser no novo regulamento europeo que aínda se reforza máis. E desde o meu punto de vista, contrario, os expertos dirán, os expertos en protección de datos dicen, uy, el consentimiento se refuerza mucho, que eliminamos el consentimiento tácito. Vale, desde o meu punto de vista está moitísimo máis reforzada aínda a obligación, o dereito e o principio de información, pero moitísimo máis, hombre, non faltaría, non sería completo o meu PowerPoint se non traigo esta noticia. Noticia que non a pude escoitar ben e trato de pillala e se me va. Pero a este chico, Mark Zuckerberg, non sei se lo pronunció Zuckerberg o algo así, el de Facebook, está estos días un poquito preocupado. Non sei se viche desas noticias, pero a noticia es veño de ser citado a declarar por el caso das filtraciones. Bueno, en realidade trátase, por donde eu penso que van os tiros, de unha cesión masiva de datos de usuarios de Facebook a unha empresa que despois pasou a outra para unha investigación. E vos escoitade un momentiño, se podedes escoitar al chico este, a Mark,
escoitades a veredes como un momento di, sí, reconozco, no teníamos el consentimiento informado para hacerlo, y esa es la clave. O estamos en un supuesto legal de no necesitar el consentimiento, ou garanticemos que o temos, non? A este chico, vamos, imagino que poda afrontar o mellor a multa que lle pode caer, pero non veredes que non é unha tontería. Falo agora de o estamos eximidos por unha lei. Que nos pasa a veces co consentimento? Se nos quedamos con que en la lei del menor ou en la lei de víctimas de la víctima del Estatuto de la Víctima se exime do consentimento. Ollo, para que? Vale, traigo estos dous exemplos. É dicir, primeiro, non hai tantos exemplos de leyes, non decretos e órdenes, leyes, tienen que ser leyes, ou decreto lei, ten que estar no mismo rango. Para eximirme do consentimento que me obliga a Lei de Protección de Datos a cumplir. Insisto, un decreto non ten o nivel de poder eximir de un consentimento, ten que ser unha lei. Ben, di este artigo, los servicios de asistencia a la víctima solamente podrán facilitar a terceros la información que hubieran recibido de la víctima con el consentimiento previo e informado de la misma. ¿Vale? O cal, en principio necesitamos consentimiento y dice, solamente podrá ser trasladada en su caso con carácter reservado a la autoridad que adopta la medida de protección. Enlazo con Saleta, cando di, e ao mellor temos que comunicar a un xulgado unha situación de violencia de xénero ou a menores, vale? Entonces, situacións así moi complicadas, pero son os que poden adoptar a medida de protección. Vamos á Lei Estatal de Protección de Menores. Son varios os artigos os que falan do consentimento, pero non é consentimiento para todo. Fijaros o que di. Para o cumprimento da finalidade desta lei, podemos tratar sin el consentimiento del interesado, de las personas afectadas, todos los datos que necesitemos, tanto del menor como de su ámbito familiar y social. ¿Pero para qué? Para comunicar a la entidad pública que tenga competencias para adoptar medidas de protección de menores la situación en la que se encuentra el menor. Y dice, los profesionales de las entidades públicas y privadas y cualquier persona tienen la obligación de aportar esa información, ¿vale? Pero nosotros como profesionales de entidades públicas y privadas tenemos la obligación de aportar esa información na que se poda topar un menor. As entidades poderán tratar sin consentimiento do interesado la información que resulte imprescindible para o cumplimiento das obligacións establecidas con la única finalidad de poner dichos datos en conocimiento de las administraciones públicas y el Ministerio Fiscal. Como unha cousiña que vou dicir ahora se entende mellor. En un colexio, no que estuve dando unha charla, a directora en unha das ocasións me chamou e me di, mira Malena, me acaban de llamar de un gabinete privado que hai aquí no Concello e me din que lle pase información que queren saber como está as situacións dos pais dun menor que están tratando, ¿no? Entonces, que fago? De momento non lle digo, perfecto, actuaste correctamente, digo, non puedes, non pode un colexio, non podemos un servicio dar información a unha entidade privada por moito que esté tratando menores que foron derivados polo Servicio de Protección de Menores sin o consentimento das persoas afectadas. Neste caso, que era o máis correcto? Pois ponte en contacto con servicios sociais comunitarios, porque se é unha situación de risco, eles coñecerán o tema porque están tratando con él, e se non, a través deles, é o Servicio de Protección de Menores da Consellería de Política Social, a Administración Autonómica, se está tutelado, se está en desamparo, por onde ten que analizarse a información. Sintetizando, ou temos o consentimento informado ou a unha entidade privada, a lei non nos permite dar esa información sin consentimento, porque non lo di cando temos que trasladar a información á entidade pública, vale? Servicio de Menores ou Ayuntamiento. Bueno, todo o regulamento europeo está inspirado en unha filosofía que denominan eles a contabilidade.
que é o que se chama responsabilidade proactiva. Din os expertos en protección de datos que o novo regulamento europeo aínda trae máis tarefas a tratar por parte das entidades, non? Pero, ademais, aínda se reforza máis esta obligación que hai de demostrar o que a lei me di que teño que facer, vale? E como demostramos? Documentando. Por lo tanto, hai que documentar todo o que fagamos, vale? Outra das ideas tamén que atravesa todo o novo regulamento europeo é a de transparencia, pero constantemente, artigo sí, artigo non, están ca idea de transparencia. Transparencia en dous momentos fundamentales. En un deles, cando temos que informar inicialmente, é dicir, o artigo 5 da actual LOPD quedase corto, o que vai vir, e transparencia tamén cando unha persona solicita dereito de acceso e nós temos que informarlle de como estamos tratando os datos. Esta é unha constante de todo o regulamento. En canto aos dereitos, aparte dos coñecidos xa aos dereitos apto, acceso, rectificación, cancelación ou oposición, se engade algún máis, vale? O dereito de portabilidade e o dereito de limitación do tratamento ou de presentar unha reclamación. A mí o de portabilidade parece moi interesante, porque se eu me vou de aquí para outra comunidade autónoma, quero seguir, non sei se di portabilizar, non sei se di a miña historia clínica, por exemplo, vale? Entonces, este me parece moi interesante, non só ten que ver con pasar os datos dun teléfono a outro. E este non se nota moito, pero puxen en negrilla, porque se algún dereito, obligación ou principio é importante é o de información. Non sei se lembrades, fai uns meses, que é moi debatido, porque claro, a todos nos pode pasar, que un empregado alemán denunciou a empresa porque a empresa lle entrou no seu correo electrónico. A empresa puso un correo electrónico de la empresa, pero él, en horas de trabajo, utilizó el correo ese para consultas personales. Entonces, a empresa detectóuno e non sei se ya viu o expediente o que pasou. E ele o que fixo foi denunciar a empresa, vale? E chegou co caso ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. E este chico le ganó a la empresa la reclamación. Es decir, a sentencia foi favorable ao chico. Pero non porque a empresa non poda entrar nos correos electrónicos dos traballadores, que sí pode, sino porque non informou adecuadamente de que isto sería posible, en que momento se podería facer e en que condicións. Por eso vos digo que o dereito de información casi é máis importante. Cando nos din, non temos a necesidade de ter o consentimento, pero que nunca nos van a eximir, solo con permiso de la agencia, é de a obriga de informar. Bueno, unha das cousas que é tamén novedosa co novo regulamento europeo é que xa non vai ser obrigar os ficheiros na Agencia Española de Protección de Datos. Pero iso non quere decir que non teñamos que seguir tendo ficheiros e indicar que ficheiros temos. O único que non é obrigatorio é cubrir ese proceso para notificalos na Agencia, vale? De feito, a Agencia recomenda a partir dos ficheiros que temos declarados para elaborar o que ahora se vai chamar Registro de Actividades de Tratamento, que isto sí que vai ser obrigatorio. E a propia Agencia ten unha aplicación donde a partir do ficheiro que xa está declarado o convirte en como quedaría no Registro de Actividades de Tratamento. Tampouco se contempla o actual documento de seguridade que en todas as entidades tendríades que ter e donde tedes que estar dados como declarados de diferentes ficheiros e que contén as obrigas, as medidas de seguridade e todo eso. Pero si se vai a falar a partir da hora da avaliación de impacto. A avaliación de impacto, que ven do mundo anglosajón, trátase de anticipar os posibles riscos que conleva o tratamento de datos que faga. Foi por non sobrecargar, pero a última vez, abordando este tema, no País Vasco, un informático tuvo un falliño cambiando un fichero, transformando un fichero en outro fichero e tuvo non sei cantas horas, non sei se 12 horas
a historia clínica de miles de pacientes de acceso público. Non sei se os lembrades. Vale, entón, estos riscos, estas quiebras de seguridade é o que se exixe na avaliación de impacto de pensemos a como podemos abordalas, vale? Vai a ser obligatoria, por exemplo, cando tratamos datos sensibles a gran escala, por exemplo, en salud, é sí o sí, e a mí pareceme que a historia social única electrónica tamén deberá facer unha avaliación de impacto, é dicir, a Consellería ten que facela. En canto ás categorías especiais de datos, temos as que tiñamos, pero se engaden algunhas máis, se engaden datos genéticos, biométricos e se especifica orientación sexual, vale? A min extrañame que non incluíran violencia de xénero, porque no actual Real Decreto 1720 que desenvolve a nosa actual LOPD, convertiuse violencia de xénero en nivel alto, en datos de nivel alto, co cal equiparabas a datos sensibles, e extrañoume que non se metera aquí. Pero bueno, aquí chega la gran estrella do novo regulamento de protección de datos, que é a figura do delegado de protección de datos. Bueno, teño que decir que toda a normativa de protección de datos é masculina. A lei, as leis estatales, a europeas, non hai ni unha barrita, non hai ni uns gas, nada, é masculina. Vale, entonces a mí na cabeza baixa me costa a veces esto, pero es el delegado de protección de datos. Bueno, el delegado de protección de datos, mirade, a última vez que eu estuve en ocasión de estar aquí na IGAC, e que estaba a directora da actual da Agencia Española de Protección de Datos, tan pronto acabou de falar, as mans empezaron a levantarse todos con esta pregunta. Había empresas privadas, había tamén xente da administración pública, e todos iban aquí, todos están en este momento con este tema. Vale, o delegado de protección de datos vai a ser unha persoa, terá que ser unha persoa que teña a función de asesorar o responsable da entidade sobre protección de datos e, ao mesmo tempo, ten que velar por o cumprimento deste dereito na entidade, por encima dos intereses da entidade. Co cal non é unha postura cómoda. Vai a ser o enlace entre a entidade e a Agencia Española de Protección de Datos e, para mí, eu vexolle unha ventaxa. E a ventaxa é, desde o meu punto de vista, que se temos unha reclamación dunha persona e a pode resolverse ao delegado de protección de datos, eso non acaba en denuncia na agencia. Co cal, pareceme, en ese sentido, un avance, non? Bueno, en estes momentos non sei se que sexa un titulado xurídico, un abogado, pero si se existen coñecementos na materia. E pode ser tanto un empregado da propia empresa, da propia entidade, ou ben podemos contratar un servicio externo, persona física ou xurídica. E quen vai ter a obrigatoria de implantalo, a obligación de implantalo? O Regulamento Europeo di que todos os organismos públicos, é dicir, a administración pública, eu outro día falaba con universidades, están con eso, e as consellerías teñen que estar con este tema, teñen a obligación de telo. Tratamentos a gran escala, datos tamén especiales de datos, pero que digo ante o proxecto que vai a ser a nova LOPD? Os colexios profesionales teñen que ter delegado de protección de datos, os consellos xerais teñen que terlo, os centros docentes, universidades públicas e privadas e todos os centros sanitarios teñen obriga de mantemento, vale? Aquí non fala ni de gran escala, centros sanitarios teñen obriga de terlo, vale? Que traten a historias clínicas. Bueno, esta transparencia a meto, non porque me vou a deter en ela, sino para que vexades a envergadura do que vai ser, do que é, non é que vai ser, o que é, en 2 meses e medio de aplicación total, pero xa é ahora, o novo Regulamento Europeo. Vale, se ata agora nos parecía que 600.000 euros tiñamos as multas máis altas de Europa, pero que 600.000 euros era moitísimo, o novo Regulamento Europeo di que se podrán poñer multas de hasta, creo que se lo é, 10 millones de euros ou 2% del volumen de negocio anual, o hasta 20 millones de euros o un 4% de volumen de negocio anual. Eu non son capaz de concebir estas cifras.
Pero que pasa ca normativa de protección de datos? Que a mesma normativa que se regula Facebook ou Google se regula mi trabajo. E os traballadores sociales traballamos na pública, na privada, na iniciativa social. E aínda que o regulamento europeo dera oportunidade aos Estados membros de decidir que se sus administraciones públicas quieren pagar multa o no, y dijese que no, no podemos decir, como estoy en la pública no pago multas. Ya hai sentencias que non van por aí, vale? Co cal, lembremos que é un dereito fundamental e lembremos tamén que é un dereito que nós tamén debemos de facer de cumplir, vale? En España non hai tradición de que a administración pública pague multas, solo creo que hai alguna excepción por aí en Andalucía por delitos ecológicos, pero se non, non hai. Bueno, respecto do anteproxecto do LPD, digo, teño que elexir algo para comentarlle, entón digo, que vou elexir? Unha das cousas que máis me extrañou, é dicir, se eleva a edade de consentimento sexual aos 16, se eleva o do matrimonio ao 16. O regulamento europeo di un menor para dar consentimento por sí mismo pode os Estados miembros decidir que sea de 13 a 16 años. E van a España e di, pues nosotros en el 13. A vos parece vos que con 13 anos un menor poda dar consentimento conscientemente do que fai? A mí pareceme que ir a edad mínima por abaixo pareceme un pouco exagerado. E cando falo desto me dicen, no, es por el tema de los servicios de interés. Digo, precisamente por eso ainda me parece máis grave. Bueno, pois, ou cambian as cousas ou hai que dar o límite para dar o consentimento en 13 anos. Bueno, metidos no consentimento a min a día de hoxe, e cando esto se lles pon aos expertos dicen, mira, sí, va a ser lo mejor. A mellor garantía de que teñamos hoxe de facer un tratamento lícito de datos é tendo un consentimento informado por escrito das persoas afectadas. Digo en plural, das persoas afectadas. E hai algún exemplo desto. Vou meter aquí unha transparencia destas que me metan en camisas de 11 varas, pero vou meter igual. Esta transparencia fai referencia a que cando non recollemos datos das persoas directamente, senón que recollemos a través de terceiros, a esas personas das que tratamos datos tamén temos que informarnos, non? Entonces, hai o artigo 14 do novo regulamento lo dice clarito, vale? E reduce o plazo. Pero temos unha serie de excepcións de cando non hai que informalas, cando xa teñen información, cando sea un esfuerzo tan grande que a criterio da xencia digan, bueno, pois non, en este caso non, pero vamos a este punto, dice. Cando os datos personais deben seguir tendo carácter confidencial sobre a base dunha obrigación de secreto profesional regulada polo dereito da Unión Europea ou dos Estados membros e eu, no noso campo, non a coñezo, ou incluída unha obrigación de secreto de natureza estatutaria. Temos estatuto da profesión? Non. En caso de ter estatuto da profesión, poderíamos ter a garantía que nos puderan eximir do deber de información? Non o sei, a mí, sinceramente, se me preguntades, non o sei, vale? Non o sei. Si collemos o que di o regulamento europeo e elaboramos unhos modelos de consentimento informado, quedaría máis ou menos así. Como ahora incrementouse moita información que hai que dar, por o artigo 5, que máis ou menos metíamos nunha clausa aí a pé de documento, quedase corto ao que hai que decir agora, xa as autoridades de control, a xencia di, isto pódese facer por capas. Se é online, pois nunha primeira pantalla que teñamos unha información e que a través de enlaces vayamos a outra. E se en soporte papel, en varias hojitas, e ollo, e que se entenda clariño onde está o consentimento informado, porque serán nulos aquel que está por el medio de muchas condiciones que non o damos encontrado, vale? Eso o teño moi claro. Polo tanto, unha primeira folla recollería os datos de identificación, os datos, a fórmula expresa de dar o consentimento e damos unha primeira entrada a información que hai que dar, indicando quen é o responsable do tratamento, que finalidade ten, a base xurídica do tratamento,
se hai algunha norma na que nos estamos pasando para eso, os destinatarios previstos da información, que nós aquí sempre temos destinatarios, aunque pensemos que non, os dereitos e a fonte dos mesmos. A fonte, se queremos, volvedes despois, pero a min, de todo isto, fixádenos. A mí, este é o que máis me costa determinar, o das fontes, vale? E na segunda folla, o que temos que facer é concretar máis cada un destes aspectos. Non os vou a ler todos, pero voume quedar con este. En canto a finalidade, temos que decir con que finalidade tratamos os datos e en que prazo vamos a conservalo. Mirad, outro día coincidía co ex-director da Axencia Vasca de Protección de Datos, pero non en algo jurídico. Estábamos nunha cousa de saúde falando para traballadoras sociales e lle decía moi clariño: olvidaros, pero non podemos ter indefinidamente guardados os datos. Non vai ser legal. Temos que informar do plazo durante o que vamos a conservar os datos. En canto a prazo, cal é o dos referentes que temos así máis fresco nós? O que establece a Historia Social Única Electrónica, 5 anos. Si facemos un análisis de unha media de cantos anos poden ter os nosos expedientes, sale por arriba ou sale por abaixo. A mí parece que sale por arriba. Pero ademais, fixádemos o que dio o decreto. Non sei se foi consciente ou non, pero unha cousa é cancelar o tratamento de forma que o retiro en soporte papel para un archivo aparte, pecho, con chave e non o toca nadie. En ordenador lo quito de los expedientes abiertos, lo meto en otra carpeta de expedientes que están pechados. Eso a cancelar, pero no. O decreto de Historia Social Única Electrónica fala de eliminar, vale? Entonces temos que ter en conta isto. Seguindo co decreto de Historia Social Única Electrónica, que, como sabedes, ten unha filosofía de compartir a información entre todo o sistema de servicios sociales e que xa está implantándose, xa moitos concellos están funcionando con ela, sabemos que ademais dá a posibilidade de que podamos conectarnos con outros sistemas, co sistema público de saúde, o sistema público de educación e de emprego. Mirade, temos que ser conscientes cando estemos registrando información de isto. A información vai estar en red e non todo o que nos conten as persoas, nin todo do que nos enteremos das persoas é obxecto de registro. Temos que registrar aquela información que seremos capaces de justificar que é a adecuada para a finalidade desa intervención, vale? Porque senón é cando podemos vernos en algún problemilla. En canto a outras cosas da Historia Social Única Electrónica que poderíamos estar falando toda a tarde, digo, vou a elegir isto. Por qué? Porque xa oín de todo. Oi que non, e oi que sí, e ni non ni sí. É dicir, os servicios concertados, os centros concertados, poderán acceder á Historia Social Única Electrónica? Sí, según o decreto, sí. E en que condicións poderán acceder a aqueles expedientes das persoas que estamos tratando? Non a todo. E ademais, durante o tempo que dure esa intervención, vale? Isto que di o decreto, despois non sei como se implantará, pero isto que di o decreto, vale? Ahora, por ser algo que nos toca a nos como centro docente e como centro de formación de futuros traballadores sociales, quero comentar algunha cuestión no ámbito da docencia, vale? Bueno, no ámbito da docencia, que ademais todas as que estades aquí caras coñecidas, tivechedes ou tedes alumnos en prácticas, bueno, pois sabemos que estes temas pois cada día tamén son máis preocupantes. O decreto da Historia Social Única Electrónica di que deben tratarse os datos na medida do posible de forma disociada, é dicir, anonimizados. Tratamos os datos estadísticos, pero tratamos de disociados dos datos que os identifiquen. Se non temos esa garantía, temos que, na medida do posible, temos que traballar baixo a
o consentimento das persoas, ou ben que nos den o consentimento para non separarnos. E ademais que cando estamos facendo un uso dos registros de datos con fins de docencia e investigación, temos que ter moi claro que só ese é a finalidade que ten, non? E hai que limitar a eso. Di claramente, porque o di clariño, que é a dirección do centro a que ten que autorizar o acceso por parte do alumnado ao registro de datos, vale? En todo caso, a historia social única electrónica. A idea que quero comentar vai a vir ahora. E, si vos decía antes que estos textos dos que falei eran de interese, este no ámbito da saúde, que as compañeiras coñecen, é importantísimo. Mire, publicouse o ano pasado, ten un ano, e é unha orde ministerial que recolle o protocolo mediante el que se determinan pautas básicas destinadas a asegurar e proteger el derecho a la intimidad del paciente para los alumnos y residentes. Bueno, eu os recomendo, aos de saúde coñéceno, pero recomendo que o leades todas as profesionais e que o leamos como ciudadanos, porque como ciudadanos tamén nos afecta cando vamos ao médico e tenemos allí unha asamblea en varias situaciones. Bueno, sois solo profesionales. Entonces, é moi recomendable para todo o mundo. Se non sacamos ao protocolo que o Ministerio aprobou. É dicir, é bastante recente, é moi interesante en moitos aspectos, pero traigo aquí o que está relacionado con isto que vos decía agora, non? Que será a dirección do centro a que autorice o acceso ao registro de datos con este fin, e que no ámbito da docencia os alumnos deben de tratar os datos de forma disociada ou ben a través de historias clínicas simuladas, non? Nos con esa idea, bueno, aparte, ademais, no propio protocolo se incluye un anexo donde hai un compromiso de confidencialidade que é obligatorio que firmen, que asimen tanto os residentes como os alumnos, como alumnado de traballo social en centros sanitarios e sociosanitarios, así o teñen que facer, pero eu coñezo algunha traballadora social de centros de saúde por donde que pasa polo seu despacho médicos tamén, vale? É dicir, os médicos tamén a veces pasan polos departamentos sociais. E ademais di o protocolo que hai que entregar unha copia deste protocolo no momento da incorporación, vale? Bueno, nos este ano, por primeira vez, o que fixemos foi elaborar un documento de autorización e a través do alumnado fixémolo chogar a todos os centros, ¿no? Para facilitar aos centros esta tarefa que teñen que facer, porque volvamos a unha idea que dixen antes, que non só hai que cumplilo, sino que hai que demostralo, de tal forma que un documento o que fai é documentar esta obligación que é como dirección de centro teño, vale? Esto non me vou meter en él, si sale, pero para rematar, nada máis que agradecer ao Colexio Profesional a colaboración que ven tendo con nós, participando en actividades divulgativas e formativas con o alumnado, agradecer tamén e aproveitar a ocasión para agradecer ás traballadoras e traballadores sociais que tutorizan alumnado de prácticas, a valiosa colaboración que sabedes que nos aportades e que curso a curso nos ofrecedes. De verdad que a vosa colaboración axúdanos a mellorar, vale? Decir tamén que parabéns a todos e a todas, que celebramos un ano máis o Día do Traballo Social, e moitas gracias pola atención. Gracias, Malena. A verdad que, bueno, non te coñecía, tiña referencias túas, un placer escoitarte, me parece que para todas, por ter as dúas ponencias.